Pablo, sabes que? Que? Sei que se chega o día do libro. Que hai? Que facer un examen dun libro? De que libro? Paula, tía, din que examen do libro, nada máis. Bueno, xa pensei que tiñamos que facer máis exames. Bueno, e cando vai a ser? O vindeiro 23 de abril. Como? É que non facedes porque no instituto sempre se fai algo. Sí, claro, aquí escoitei que se vai facer algo así como xogo de pistas, con premios e iso. Que premios? Eu escoitei que consiste en buscar as respostas detrás dos códigos QR. Sí, a mí dixéronme que van facer un mosaico de códigos QR no pasillo da cafetería que vai dar enlaces con vídeos do alumnado profesorado que falan diferentes aspectos no libro. Pero eso que ten que ver co concurso? Pois en plan, o concurso consiste en atopar as respostas a unhas preguntas que só se poden contestar despois de ver os distintos códigos QR. Xa, claro, pero temos que gastar datos para descargar a aplicación e ver os vídeos, eu non quero gastar datos. Que va, díxeme a profesora que van poñer wifi gratis no corredor durante o recreo, só hai que descargar a aplicación QR Code. Como se chama? QR Code? Así como soa? Esa mesmo. Pero será gratis, non? Que sí, pesada, que non hai que gastar nada. E os premios? Serán para as 3 primeiras persoas que dan construccións. Poden ser parellas? Sí, tamén se pode participar en parellas. Os premios cales son? Creo que son 30 euros nunha libraría e o bocadillo e auga da cafetería. Interesante, facemos. Veña, animade vos só, que vai ser divertido. A máis preguntas seguro que son fáciles. Sí, iso non me preocupa, seguro que son tiradas.